Asociación da Feio, e é un placer inmenso por varios motivos, pero os primeiros motivos, entre todos os que estades, para mí, o feito de estar nun local no que Miguel ten man, para mí é un motivo. Non conozo a Miguel desde hai un tempo, desde que empezamos a visitar por diversos locais, aquí en Compostela, en Coruña, sobre todo, verdade? Estar aquí hoxe en Negreira, pois para mí é un orgullo. É un orgullo por varios motivos, como dicía, pero un deles, o quizás o máis importante, é que este tipo de locais son imprescindibles nun momento no que quizás xa non debemos depender tanto da administración pública, da administración que, de certo modo, nos goberna, pois que haxa estes espazos, estes oasis no medio deste deserto, pois algo xa non necesario, senón imprescindible. Por tanto, si é certo que deberíamos apoiar este tipo de iniciativas. Non me cabe a menor dúbida de que eu estou en Negreira porque teño este lugar onde expoñer. Se o mellor local, esta asociación de Feos non existise, o mellor non exponía en Negreira. Teño que agradecer, como non, tamén a Ramón Blanco que me fixera esta introducción, que se me ofreceu a facer, a verdade, Ramón, pois, non vou dicir nada dele, porque xa sabes todo de máis que vai. Ramón é un dos meus mellores amigos, sen lugar de dudas. E, Óscar Cata por aí tamén, etc. En fin, nada, sobre a Mostra Branca, teño aquí a chuleta que se fixo para este acto e que, a verdade é que me sirve moito, non? Esta exposición, comecei a traballar nela hai aproximadamente 2 anos, saiu a luz hai aproximadamente 1 ano, que foi cando decidín comezar a expoñer, a facer unha xira con ela. E nada, hai 2 anos o primeiro que fixen foi tirar fotografías, saía a tirar fotografías. Depois, pouco a pouco, estas fotografías iban saindo nos sitios por onde eu andaba, pero ao principio iba na captura delas, non? Lembro unha tarde de domingo estar no alto do Monte Tremufo buscando as imaxes que eu quería. Que facía con esas fotografías? Pois o que eu pretendía era descontextualizar esas imaxes que eu tomaba. No momento en que nos pechamos a cámara e tiramos a fotografía dunha imaxe en concreto, estamos quitando ese obxecto que estamos fotografiando ou ese conxunto de imaxes que estamos fotografiando do seu entorno. Non se ve o que hai alrededor da fotografía, solamente se ve esa imaxe, ese cadradiño que sacamos coa cámara. Por tanto, o que facemos é descontextualizar, quitala do seu tempo e quitala tamén do seu espazo. Como diría neste caso Walter Benjamin, a quen non me canso de citar nesta exposición, o que fago en certo modo é quitarlle esa aura. Para Walter Benjamin, cando quitabas unha obra de arte do seu contexto, extraíaslle a súa aura. Xa non conseguíamos interpretar esa obra de arte tal e como era ou ao menos o motivo por o cal esa obra de arte fora feita. Cando, imaginemos, retiramos un crucifixo, un santo dunha igrexa e o levamos para un museo, estamos roubando esa obra, estamos descontextualizando, quitando esa obra de arte do entorno para o cal foi creado. Sobre isto se refería Walter Benjamin en función da aura. Ben, pois eu o que fago é quitar esa aura de xeito intencionadamente, para despois, nunha especie de xogo de agora quito-cho, agora doucho, volver a ofrecerle esa aura que nunca volve a ser a mesma. Unha vez que retiras ese obxecto do seu entorno e do seu espazo, pois non se lle pode volver a poñer esa aura. Desta maneira, pretendo tamén explicar un pouco a miña poética actual. Nada pode ser contado, nada pode ser dito. Para min a poesía son palabras que non significan ou non teñen por que significar necesariamente nada. E se significan algo aquí e agora, pero durante moi pouco tempo. No momento en que estes poemas saian de aquí, se lean noutro sitio, ou que estes poemas saian deste tempo, e se lean dentro de 1 ano, 2, 10 anos, ou incluso dentro de 1, 2, 3 días, ese poema xa non significa o mesmo. Por tanto, non ten sentido intentar contar nada coa poesía, porque todo o que contes será descontextualizado ou polo espazo ou polo tempo. Iso é o que pretendo un pouco con esta exposición. Saco unha fotografía que queda descontextualizada, retírolle a súa aura e despois sí intento explicar esa fotografía. Intento aportarlle a aura, e a aura aportolle con estes signos que aparecen pintados a óleo a carón da fotografía. A idea dos signos tiro un pouco
dos signos paleolíticos que aparecen moitas veces pintadas nas covas. Sabedes que a cultura paleolítica pois aparecen animais, seres antropomorfos, aparecen o que se supón que serían chamáns, que son seres híbridos, mestura de humanos e animais, e aparecen tamén uns signos. Podemos saber que cando no paleolítico o humano de turno pintaba bisonte, pois pintaba un bisonte. Cando pintaba un humano, pintaba un humano. Cando pintaba un ser híbrido, pois podería estar pintando un chamán, un ser máxico, vale. Podemos máis ou menos interpretar a que se referían. Pero tamén aparecen signos. Estes signos non temos nin a menor idea do que significan. Perderon completamente a súa aura. Non sabemos o que significan. Podían ser signos de os signos grupais para identificar grupos, ou mellor firmas de tribus ou de grupos que pasaban por determinadas zonas e iban marcando. Poden ter un componente máxico, poden, non o sabemos. Ben, pois a través deste signo e a través tamén da influencia da pintura xestual de Franz Klein. Franz Klein era un pintor do século XX, facía algo que ele o que facía un tamaño moi grande, unha brocha moi gorda, o que facía era un xesto, non? Ele chamaba o xesto, non? A pintura xestual. Tampouco se sabía moi ben o que significaba, non? Supoño que Franz Klein tería certa tamén influencia na pintura paleolítica, non o sei. Bueno, pois utilizando un pouco a técnica de Franz Klein e o significado da pintura paleolítica, o que eu teño da pintura de signos paleolítica, o que eu intento é aportarlle a esa fotografía esa aura, e intento explicarlo a través de algo que non ten significado de por sí, como pode ser o signo. Por que? Porque a aura non se pode aportar nunca. O significado a unha cousa nunca se lle pode aportar. Unha vez que o perde nunca a volve a recuperar. Entón, insisto, sáquese a foto, quítase o significado, quítase esa aura a fotografía. Despois, intento aportarte sabendo de antemán que iso é un acto fallido. Iso non se pode conseguir. Finalmente, a través da poesía, o que intento é explicar un pouco todo ese proceso. Intento aclarar un pouco en que consiste iso, por suposto tamén sen conseguirlo, porque a poesía non é outra cousa que esa fotografía que extraemos retirando do seu contexto, retirando do seu momento histórico e do seu espazo. Nada se comunica, nada se pode explicar alén do propio texto, alén da propia forma. Vale máis o ritmo, a rima, a sonoridade, a melodía, a cadencia dun poema que aquilo que digas. E iso, en certo modo, é un pouco a